facendo soar as súas sirenas e bucinas. Con petardos e tamén con berros e pancartas. Os mariñeiros de Ribeira e portos anexos concentráronse esta mañá nas inmediacións da dársena exterior do Peirao. Foron ao redor dun centenar de embarcacións, ás que se sumaron tamén a pé de porto numerosos veciños. A xornada de paro foi convocada pola Federación Galega de Confrarías e nela tomaron parte ao redor dunhas 63 confrarías de toda Galicia. A súa protesta viña motivada polo novo regulamento de control que vende a aprobar recentemente a Unión Europea, co que non están para nada de acordo. Entenden que a norma está alonxada da realidade da flota artesanal, impoñendo a obriga a todas as embarcacións de máis de 4 metros de eslora a estar xeolocalizadas, a instalación de cámaras a bordo e a dispoñer dun diario electrónico. Para este tipo de embarcacións non é necesario ter este elemento a bordo. Para que? Vale máis que a embarcación. En principio, ademais, é incómodo. Ainda hai que guardar o tabaco que se molle e como usted que hai facer con ese aparato a bordo. Que se imagine todo o mundo o que sería que no seu traballo estea todo o día cunha cámara a visilalo. Sentiríanse ben. Isto non é un gran hermano no que esteamos todos visilándonos todo o día. Tenemos que deixar o mar como está, traballando. Xa temos os controles de captura, xa temos un tope, xa hai unha vigilancia. Que queren máis? Que non saiamos. Isto é unha cousa de derribo total aos mariñeiros. Así isto non vai arriba. Están pedindo o relevo generacional e eu non entendo esta política. Esta é unha política nefasta, pero totalmente nefasta para a xente do mar. Estou de acordo con isto. Que vigilen os que tiñan que vigilar. Pero non estou de acordo con isto. De que miren polos traballadores e que non anden acosándos, que sean máis flexibles e que traten de mirar pola xente que traballa. Porque o que non traballa, se queren listas de xente no paro, pois van a ter. E cada día máis. Un aspecto tamén compartido dende a administración local. A día de hoxe, desconocimiento total do que é a flota artesanal por Europa e, polo tanto, unhas medidas propostas que son totalmente desproporcionadas. Por eso, o noso apoio incondicional a todos os mariñeiros, non só de Ribeira, senón de toda Galicia en esta loita. Dende a Federación de Confrarías din que seguirán coas protestas ata conseguir unha modificación da actual normativa por parte de Bruselas e se deixe fora do novo regulamento a flota artesanal. Tamén a conselleira do Mar, Rosa Quintana, mostrou a súa disconformidade co novo regulamento, nun encontro mantido por videoconferencia coa directora xeral de Asuntos Marítimos e de Pesca da Comisión Europea, trasladoulle o malestar da flota galega, incidindo na necesidade de modificar o novo regulamento, o entender que se trata dunha medida que criminaliza o sector. Entendemos que o control é necesario, pero o control con sentidiño. Non ven a conta incrementar a tramitación administrativa, a burocracia e puntos de control que pouco ou nada aportarían para a actividade pesqueira.